Entre os séculos XIII e XVI, os cristiáns europeos mantiveron unha controversia lingüística que era tamén teolóxica. A liturxia protestante admitiu as linguas modernas. A católica seguiu en latín e só as admitiu na homilía e no catecismo. España quedou dentro dos países da Contrarreforma tridentina, coas misas en latín. Pero Trento mandou imprimir e ensinar catecismos nas linguas vivas, e axiña se publicaron en todas as linguas de Estado e tamén noutras linguas que xa non tiñan Estado, como o vasco ou o bretón. Nestes casos, o ensino do catecismo tridentino na lingua local manifestaba a independencia da relixión fronte á política e daba á lingua un abeiro, que convertía o clero nun sector moi querido. En Galicia non hai constancia de que ningún bispo galego imprimise un catecismo en galego. Os galegos aprenderon as oracións e o catecismo só en castelán, co que o Concilio de Trento foi para a lingua galega unha ocasión perdida. Ben falado. Cal é a árbore que dá limóns? Limoneiro. Ves como sabes? Acaban de ver que o Concilio de Trento, hai 446 anos, marcou diferencias cos protestantes mantendo a misa en latín, pero en cambio mandou que o catecismo, as homilías e as oracións básicas fosen na mesma lingua que a xente falaba. Naturalmente isto cumpriuse en todas partes e incluso vascos, cataláns, bretóns ou sardos tiveron todo isto na súa lingua, nas súas igrexas. En Galicia non. Eu pregúntome, se nestes 446 anos os galegos estivésemos afeitos a falar de Deus e a falarlle a Deus na nosa lingua, teríamos a mesma opinión do noso idioma? Eu penso que non, penso que incluso a imaxe social do clero galego sería diferente. Nada me gustaría máis que alguén nos explicase que podemos facer para que por fin este concilio que temos pendente dende hai 446 anos se cumpra. Abur.